Esta mañá persoal do proxecto Salvavidas encargábase da instalación do desfibrilador semiautomático no restaurante Estrella del Mar. Convértese así nun dos primeiros establecementos de hostelería de Boiro e tamén da comarca autoprotexido. Trátase dunha medida de protección ante unha posible parada cardiorrespiratoria, non só dos clientes e traballadores do negocio, senón tamén da xente que se atope nas inmediacións de Praia Xardín. Dado que temos aí un paseo aquí ao lado, estamos a carón da praia e tal, pois, oye, todo o que sea mellorar calidade de servicio e calidade de vida para os cidadáns, e iso non só para a xente que ven aquí, senón para todo o en xeral, pois, oye, penso que é unha boa idea e todo o que sea mellorar, non? E máis dado as circunstancias que estamos atravesando agora. Ojalá nunca chegamos a usalo, pero todo o que sea prevenir e tal, pois, mellor. Segundo fontes sanitarias, este tipo de equipos de fácil manexo aumentan nun 90% as posibilidades de supervivencia ante unha parada cardíaca. Isto é moi efectivo se conseguimos que unha persona reciba unha descarga en menos de 5 minutos. Con lo cual, para que se consiga en menos de 5 minutos, ten que haber unha cadencia de desfibriladores de aproximadamente 5 minutos entre cada un. É moi sencilliño, é moi fácil, calqueiro pode seguir, vichedes agora fai un momento, como decía, as instruccións. Pois seguindo esas instruccións xa está, xa é suficiente para poder salvar unha vida. A instalación deste desfibrilador é froito tamén dunha campaña máis ambiciosa que persegue converter a Boiro nun lugar cardioprotexido. É unha iniciativa que empecé eu pola miña conta, hai uns anos, porque estou vendo que hai moitos paros cardíacos neste concello. É unha iniciativa que quero levar a cabo intentando instalalos non máis sitios posibles, porque vemos que as nosas mans podemos salvar unha vida. Sí, animaría a todos os locais que se puderan. Sería moi importante tamén que se colocaran nos centros educativos, nos colexios, porque vexo que é unha iniciativa que, calquera neno a partir de 8 anos eu creo que estaría preparado para poder salvar unha vida. É unha pena que non haxa unha asignatura de primeiros auxilios nos colexios. Para amosar o seu manexo, esta mesma tarde desenvolvíase tamén un pequeno curso práctico e de primeiros auxilios no centro social da localidade, no que puideron participar unhas 8 persoas.